Desde a Xunta estamos facendo un seguimento continuo da evolución dos recursos hídricos en Galicia Costa para poder anticiparnos e adoptar as medidas necesarias en cada momento. Por iso, hoxe, tras analizar os datos dos caudais dos ríos, os niveis dos encoros e as previsións meteorolóxicas, a Oficina Técnica da Seca decidiu activar a alerta nos sistemas do río Lérez e do río Anllóns e Costa da Coruña e aplicar medidas equivalentes en Baiona. E ao mesmo tempo, 4 zonas pasan a entrar en situación de prealerta. É a do río Tambre e a ría de Muros, o río Grande, o río Mero coa ría de Betanzos e o río Landro e o río Ouro. Mentres que na prealerta tiñamos un seguimento máis intensivo da situación, o escenario da alerta xa contempla ademais medidas para conservar os recursos dispoñibles, como a prohibición de usos que son totalmente prescindibles, como son o baldeo das rúas, o enchido de piscinas ou a regra de xardíns. E se fose necesario, poderían aplicarse ademais cortes puntuais. É importante dicir que estamos monitorizando permanentemente a situación e tomando decisións en función dos indicadores de cada zona. Por suposto, pedimos tamén a colaboración da cidadanía para facer un uso responsable da auga e, sobre todo, dos concellos, onde estamos vendo e comprobando que non se están a cumplir esas medidas que estamos a reclamar, co cal a situación se agrava máis do debido.